Hola, son Javier Roca Pardiñas, profesor titular da Universidade de Vigo, do Departamento de Estadística e Investigación Operativa. En esta píldora vos vou a contar unha introducción aos modelos de regresión de resposta binaria, os modelos logísticos de resposta binaria. Estes modelos teñen relación con outros modelos que se contaron nunha píldora anterior, que son os modelos de regresión. A diferencia vai a ser que agora a resposta de interese é unha resposta binaria, unha resposta que dá lugar a dous grupos, unha resposta de tipo 0-1. E van a ser os modelos que vamos a ver aquí. Entón, a estrutura da presentación vai a ser esta que está aquí diante, vamos a ver un plantexamento do modelo, como se fai para estimar e facer inferencia con el, como se fan predicións de probabilidade, e vamos a ver como podemos evaluar a capacidade de clasificación dun modelo a través do que se chaman curvas ROC. E terminaremos con un resumen e cunha pequena bibliografía sobre este tipo de modelos. Bueno, plantexamento do modelo. Bueno, o plantexamento do modelo é o seguinte: temos unha serie de covariables que son explicativos e temos unha resposta binaria que dá lugar a dous grupos. Se suele codificar como aparece aí. Esa I suele tomar valor 0 si non ocurre o suceso de interés, diremos que entonces é fracaso, e 1 si ocurre ese suceso, diremos que é un éxito. Entón, que é o que interesa? O que vai interesar é saber cal é a probabilidade de éxito dado os valores das covariables, eso que se chama pi de x, é unha probabilidade condicionada, e iso é o que pretenden estes modelos, establecer unha relación entre esa probabilidade e as covariables explicativas. Bueno, un podría pensar en utilizar aquí directamente un modelo de regresión lineal aplicado sobre esa probabilidade, pero isto así non se pode facer. Non se pode facer, entre outros motivos, porque entraríamos en incoherencias. A parte da dereita da ecuación de arriba, esa combinación lineal, non nos garantizaría ter valores que estuvesen comprendidos entre 0 e 1, como se esperaría dunha probabilidade, que é o que estamos tratando de modelizar. Así que o que se vai a facer é, en vez de dar un modelo para unha probabilidade, vamos a establecer un modelo lineal para unha transformación de esa probabilidade. E esa transformación vai a vir dada nos seguintes pasos. En primeiro lugar, en vez de traballar con probabilidades, podíamos traballar co que se chama un odds, que un odds é ese ratio que aparece aí, é a probabilidade de éxito entre a probabilidade de fracaso. En realidade, aí o que estamos facendo é unha transformación de maneira que unha probabilidade de 0,5 leva asociada a unha odds de 1, odds maiores que 1 dá lugar a probabilidades maiores que 0,5 e ao revés. Entón, digamos que o valor de referencia en odds sería un 1. Ben, os odds irían de 0 a infinito e nos interesa, digamos, que non ter ningún tipo de restricción. Entón, se aplicamos a ese odds un logaritmo, dá lugar ao que se chama unha transformación logit, e entonces esa transformación logit sí que toma valores na reta real, toma calquer valor. É importante darse conta que, dado unha probabilidade pi, temos un único odds e temos un único logit. De forma que, dado un pi, temos un único logit, e dado un logit, temos un único pi. Así que dar un modelo para logit é o mismo que dar un modelo para pi. Simplemente cambia que o logit non ten unha restricción de escala. E isto dá lugar á idea dos modelos logísticos. Os modelos logísticos o único que fan é unha estrutura lineal para o logit, vale? Para esa transformación que acabamos de ver. Ben, normalmente nos vai interesar non a transformación logit, senón a probabilidade. E non hai ningún problema, porque esa probabilidade que aparece na ecuación de abaixo se obtén directamente da que está aí arriba. Entón, unha vez que temos o ajuste do modelo, que temos os coeficientes do modelo, só temos que calcular esa transformación exponencial entre 1 máis exponencial para obter a correspondente probabilidade que é, no fondo, o que nos interesa. Ben, como se fai para estimar estes modelos? Bueno, o método de estimación é o que se chama o método de máxima verosimilitud, que se maximiza precisamente esa función de verosimilitude. Isto, digamos, non hai unha expresión cerrada, é un algoritmo de tipo iterativo, normalmente se utiliza o que se chama o algoritmo Fisher Scoring. E isto
digamos, o vamos a ter implementado en moitos programas, como por exemplo SPSS ou R, e vamos a ter directamente as estimacións. Ademais, non só vamos a ter as estimacións, sino que tamén vamos a poder facer inferencias sobre os coeficientes, xa que a distribución dos mesmos vai a ser normal. Como caso práctico vamos a ver un exemplo que está na librería MAS de R, donde se pretende relacionar o risco de nacemento de baixo de peso de un bebé con unha serie de covariables relacionadas coa malla, como son a edad, o peso, raza, hábito de fumar, hipertensión. Este exemplo está publicado nesa referencia que vedes aí, Hosmer and Stanley, e vamos a ver aquí como se trataría, ¿no? Aquí temos algúns datos digamos, unha mostra desa base de datos, donde, bueno, está registrado para cada caso todas as covariables, e a variable de interés en este caso sería baixo peso, que podría ser baixo ou normal. Son os dos posibles valores que hai en este estudio. Bueno, o modelo que vamos a utilizar é un modelo logístico. O modelo logístico ten a expresión que víamos antes, e entonces simplemente aparece unha transformación logit e aparecen uns coeficientes asociados a cada unha das covariables. En este caso aparecen 5 coeficientes, porque hai 4 covariables máis o término independente. E por o ajuste deste tipo de modelos o podemos facer, por exemplo, en R coa función GLM. A sintaxe sería directamente a que aparece aí, e o informe que temos é este que está aquí. É un informe moi similar aos informes que tiñamos nos modelos de regresión lineal. Aparecen os coeficientes estimados cos seus errores estándares, uns p-valores de significación. Por exemplo, cando vemos os p-valores de significación, vemos que a edad non sale significativo, pero sí que sale significativo covariables como o peso da nai, como o hábito de fumar, ou incluso a raza da nai, non? Tamén sale significativa a tensión. Vemos que existen algúns coeficientes positivos e outros negativos. Os coeficientes positivos son factores de risco e os coeficientes negativos están relacionados con factores protectores. Por exemplo, o peso da nai é negativo, é un factor protector. Canto máis peso ten a nai, menor probabilidade de risco ten de que nazca o neno con baixo peso. A tensión ten un coeficiente positivo, o cual significa que se a nai ten a tensión alta, pois aumenta o risco de nacemento con baixo peso do seu bebé. Ben, os intervalos de confianza son os que aparecen aquí, e entonces as conclusións son prácticamente os que vos comentaba antes. O efecto de edad é significativo, o peso da nai reduce significativamente o risco, é un factor protector. En cambio, o hábito de fumar, a hipertensión ou razas distintas da blanca, fijadevos que as razas poden ser a blanca, a negra ou outras, tanto a negra como outras teñen coeficientes positivos. Entonces, por eso, son factores de risco en relación a raza blanca, ¿no? Ben, interpretación dos coeficientes. Como se interpretan os coeficientes en un modelo logístico, non? Non é tan sencillo interpretalos como no caso lineal, porque existe unha transformación logit polo medio. Pero a interpretación é inmediata en términos de odds ratio. Hai unha píldora anterior na que se fala precisamente das odds ratio. E vamos a ver aquí a relación que teñe esa medida cos modelos logísticos. Básicamente, as odds ratio era un cociente de odds, e entonces vemos en esta tabla o que significaría. Temos dos grupos, temos a probabilidade de éxito no grupo 1 e a probabilidade de éxito no grupo 2, pois a OR sería o cociente dos odds correspondentes. Tamén se chama razón de produtos cruzados porque se pode simplificar a OR nesa expresión que temos aí. É un produto cruzado. E como se interpretaba? Bueno, digamos, o valor de referencia é 1. Si eso vale 1 hai asociación, valores máis altos que 1 hai asociación positiva, se valores menores que 1 hai asociacións de tipo negativo. Eso era a interpretación que se facía na OR. Bueno, como se relaciona esta OR nun modelo logístico? Bueno, supoñamos unha covariable, unha determinada covariable, a xj, e con valor de referencia un determinado valor x0. E poñamos como grupo 2 outro valor distinto, un valor x. Bueno, pois se calculásemos a OR, de acordo ao modelo anterior, ao modelo logístico, nos daría a expresión que aparece xusto na parte inferior da transparencia.
Eso significa que as OR se van a obter directamente a través dos coeficientes, non directamente a través dos coeficientes, senón E elevado a cada un dos coeficientes. Así que a interpretación de cada coeficiente vamos a facer mellor en términos de E elevado a ese coeficiente e representaría a OR dunha covariable determinada cando aumentamos en ela un valor, unha unidade, en relación ao valor de referencia. Vexamos un exemplo. E para verlo nun exemplo, vamos a utilizar unha librería de R que se chama Epicalc e que ten unha función que se chama Logistic Display que permite directamente mostrar un informe en base ás ORs. Vexámoslo aquí. Simplemente no modelo anterior facemos un Logistic Display e vamos a ver que cada unha das covariables aparece a OR cos seus intervalos de confianza. Además, nos dá a OR que se chama cruda. A OR cruda é aquela que só ten incluindo únicamente esa covariable no modelo frente a OR ajustada, que é a OR que só ten incluindo todas as covariables no modelo, é dicir, ajustando polo resto das covariables. Bueno, pois como podedes ver aí, nos obtemos directamente os dos tipos de OR cos seus intervalos de confianza. E isto se fai directamente con unha única función, Logistic Display, do modelo que tiñamos ajustado. Outra cosa que nos pode interesar, además da interpretación dos coeficientes, predicción. Como facemos para calcular predicións, en este caso, de probabilidade? Bueno, pois simplemente cos coeficientes estimados se aplican sobre o modelo e se aplica o modelo sobre os valores das covariables nas que queremos predicir. E temos directamente as predicións de probabilidade. Por exemplo, aquí temos para uns cuantos valores de edad, peso, fuma e raza, e tensión, pois temos a probabilidade de nacemento con baixo peso, simplemente utilizando o modelo anterior. Por exemplo, o primer caso, se unha persona se a nai ten 25 anos, pesa 155, peso está en libras, non fuma e de raza blanca e non ten tensión, pois a probabilidade de que nazca con baixo peso é de 0,08. En cambio, por exemplo, o último caso, se a edade de 15, peso 98, non fuma e de raza negra e non ten tensión, pois a probabilidade aumenta a 0,50. Dos casos que aí se mostran, o que ten a probabilidade máis alta, por exemplo, o terceiro, onde a edade de 22, ten un peso de 95 libras, non fuma, outra raza e ten tensión. E entonces ten un risco, unha probabilidade de nacemento de baixo peso de 0,79. Bueno, pois eso, digamos, serían as prediccións obtidas con modelos. Son prediccións de probabilidade. Ben, algo que é importante en este tipo de modelos é a capacidade que teñen de clasificación. É dicir, nosotros con estes modelos o que temos é unha probabilidade de éxito. Pero en moitas ocasións o que queremos é clasificar. Dado un valor de covariables, eu quero clasificar pois se ese individuo vai estar no grupo dos éxitos ou vai estar no grupo dos fracasos. Unha regla podría ser que se a probabilidade é maior que 0,5 clasificaríamolo como éxito e se fose menor que 0,5 clasificaríamolo como fracaso. Sin embargo, unha regla máis general sería poñer un valor C que dera lugar á clasificación. De forma que se a probabilidade superase ese valor C que estivésemos clasificando como éxito, e se non chegase a ese valor C, estaríamos clasificando como fracaso, ¿no? E ese valor C sería un valor que, digamos, que teríamos que determinar, ou incluso podríamos, digamos, ver como clasificamos para distintos valores de C. Estamos entrando no contexto de clasificación e de probas diagnósticas, e entonces vai aparecer, digamos, os conceptos que se chaman sensibilidade e especificidade. A sensibilidade é o que se chama probabilidade de verdadeiros positivos, é dicir, alguén que está enfermo, por exemplo, clasificado como enfermo, e especificidade é o que se chama a probabilidade de verdadeiro negativo. Eso sería alguén que está sano, pois clasificalo como sano, non? En términos do que comentábamos antes, pois a sensibilidade sería a probabilidade de que a nosa, valga a redundancia, probabilidade ajustada sexa maior que C, condicionado a que I vale 1.
e a especificidade se calcularía de modo similar, ¿no? Bueno, si variamos os valores de C, tamén van a cambiar os valores de sensibilidade e especificidade, e entón, se dibujamos en un mismo gráfico no eixo X os falsos positivos e no eixo Y os verdadeiros positivos, isto dá lugar ao que se chama a curva ROC, ¿vale? Algo moi conocido nas probas diagnósticas. Aquí temos un exemplo de dúas posibles curvas ROC, de dúas posibles probas diagnósticas. Entonces, cando é bon unha proba diagnóstica? Bueno, unha proba diagnóstica será boa cando a curva ROC correspondente esteña o máis próxima posible ao lado superior izquierdo do rectángulo no que está, do cuadrado no que está dibuixada, non? Unha curva ROC indicará unha mala capacidade de discriminación se está próxima a diagonal. Por exemplo, en eses dos gráficos, a proba diagnóstica do gráfico superior é claramente inferior á proba diagnóstica do gráfico inferior. Unha medida da capacidade diagnóstica dunha proba é o que se chama AUC, que é a área que queda debaixo da curva, AUC. Si vale 0,5, significaría que estamos exactamente na diagonal, a proba diagnóstica sería mala. En cambio, si a AUC está cercana a 1, significaría que a proba diagnóstica é boa, ¿no? Entonces, cando estamos en un modelo logístico, si queremos ver a capacidade de clasificación que terían as probabilidades que obtemos con él, unha forma de velo sería aplicar estas curvas ROC. Bueno, aquí o que vemos é como saliu a curva ROC no noso exemplo, e nos sale unha AUC de 0,72, digamos, ten unha capacidade de clasificación media, e entonces vemos, en función dos valores de C, dos puntos de corte que fóramos elixinto, pois a proporción de falsos positivos e a proporción de verdadeiros positivos, ¿no? Bueno, a modo de resumen, xa para terminar, entonces podemos decir que os modelos logísticos nos sirven para relacionar unha serie de covariables con unha resposta de interés que sería de tipo binario: fracaso, éxito, enfermedad, non enfermedad, etc. Os coeficientes do modelo non se interpretan directamente, como pasaba no caso dos modelos de regresión lineal, pero sí que ten unha interpretación directa en términos da OR, da odds ratio. Predicións. Se poden facer predicións de probabilidade, e se queremos, evaluar a súa capacidade de clasificación, pois o podemos facer en términos, por exemplo, da curva ROC ou utilizar a AUC. É habitual, aínda que non o comente antes, cando evaluamos a capacidade de clasificación de un modelo, utilizar dúas mostras, o que se chama o training e o test. A mostra training é a mostra de entrenamiento coa que ajustaríamos o modelo, e a mostra test sería a mostra onde evaluamos a súa capacidade de clasificación. A segunda mostra é coa que calcularíamos, a curva ROC. E xa para rematar, unha pequena bibliografía. As dúas primeiras referencias son referencias clásicas de modelos de regresión. O segundo, Macula, Kennelden, un libro moi clásico, Modelos lineales generalizados. E as dúas últimas referencias son referencias que tamén están postas na píldora de modelos de regresión, xa que, son casos, libros moi prácticos, moi aplicados, os dous utilizando R, e que estudia tanto os modelos de regresión lineal como ANOVA, como modelos de regresión de resposta binaria e incluso modelos de regresión para outro tipo de resposta, como poidera ser a Poisson, binomiales negativas, etc. Estas dúas referencias teñen libros colgados na web e son de moi fácil lectura e incluso con paquetes asociados ás mesmas, ¿no? Bueno, pois con isto dou por terminado esta píldora de modelos de regresión de resposta binaria.